eucaliptos nas bocas dos fillos, linguas impropias do chan que pisan. Xente rodeada de tanto cemento e cristal que non se lembra da terra que hai debaixo. Sería capaz de deixar as miñas irmás por seguir ao mesmo inferno. Xa perdimos deles, pero aquelas cousas que tocábamos en Santiago non as esquezo, non. Lémbrome dunha vez, eu coa guitarra e os meus compañeros de pousada a cantar. Que serenatas demos. Pero quen lle importa? A laranxa non, dende logo. Ela tamén pasara pola máquina de gas etileno para ter a pel máis laranxa que as laranxas. Sí, a nosa laranxa tamén pasara por unha máquina abrillantadora. Unha abrillantadora de cepillo de andar a dar voltas e voltas e marearse até o infinito e máis aló.